Mal inicio de ano na lonxa de Ribeira, baixou a cantidade de produtos do mar comercializada e a súa facturación. A chegada de varias borrascas e a falta de especies tan importantes como o lirio lastrarán os primeiros meses de 2025 na rula ribeirense. Os primeiros meses do ano soen ser complicados para os profesionais do mar, sen embargo, este 2025 estáse levando a palma no porto de Ribeira. A actividade reduciuse e comercializouse menos cantidade de peixe que no ano pasado. Estamos en xaneiro e febreiro unha serie de temporais e ademais notouse unha baixada na que é a principal especie da lonxa de Ribeira, que é o lirio, que foi unha reducción de máis da metade nas capturas. A boa nova é que polo menos apareceu para a frota de cerco en este mes de marzo un banco de boquerón aquí ao lado e remontamos un pouquiño en capturas. Aínda así está sendo un ano complicado, polo menos en estes primeiros meses. Algo que se ve reflectido nos datos da plataforma Pesca de Galicia. No que vai de ano vendéronse 2.146 toneladas de peixe e marisco na rula ribeirense, máis de 400 toneladas menos que no 2024. O do xurel xa é cousa dos últimos anos, xa fai como 3-4 anos que empezou a descender a captura de xurelo, que era sempre a segunda especie en volumen na nosa lonxa, e o lirio habíamos tido uns anos moi bons, nos que o lirio se mantiña en capturas durante todo o ano e se iba traballando bastante ben, pero xa dende finais do ano anterior, novembro pasado e demais, as capturas viñéronse moitísimo abaixo, era bastante preocupante. Agora parece que empezan a pescar algo mellor. Vamos a ver se se consolida. Sen embargo, sostén que as previsións para o presente exercicio non son moi positivas pola caída da gran parte das especies. No polvo en Ribeira, polo menos, respecto ao ano pasado, estáse mantendo e incluso subindo un pouquiño. Tamén os precios medios axudan, pero non todo pode ser a base de subir precios. O ideal é que as capturas sexan estables e que fagan que as frotas se sustenten responsablemente, capturando ao que se dedican, vaya. O marisqueo non ten moita presenza agora mesmo, pero sí que está a ver na valla ou ourizo especies que están a manter estes profesionais ante a escaseza da meixa. Artes menores non hai demasiado, tamén é certo que durante xaneiro, sobre todo, houve moitísimos días nos que non se pudo sair a traballar, iso tamén influiu en que xaneiro fora o peor mes dos últimos anos, dende fai moitos anos, seguramente. O que tamén afecta directamente á facturación, que tamén está por debaixo dos rexistros do 2024. Tampouco foi un principio de ano excepcional o anterior, entón estamos arrastrando en os dous primeiros meses. É certo que este mes de marzo, coa melloría nas capturas do lirio e máis o boquerón, algo de polvo e demais, e tamén algo de choco, que se está capturando bastante ben, as ventas están empezando a repuntar, e agardamos que se poida recuperar. No que vai de ano facturáronse 6,3 millóns de euros, preto de 600.000 menos que no pasado 2024. Cos anos, a lonxa de Ribeira tamén perdeu peso entre os pesqueiros do Gran Sol, que agora apostan máis por Burela, Celeiro e o País Vasco para comercializar o seu produto.